programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. ¿Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos? Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad. El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Ibercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Ibercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia. Iniciamos unha nova andaina de o programa Falemos e hoxe é o programa número 30 deste temporada. Empezábamos alá o día 5 de decembro, a primeira semana de decembro. Son 30 programas a un promedio de 3 entrevistados en cada programa. Fan un total de 90 participantes.
os cales lle agradecemos, e outros non son capaces a vir todos, pero volverán despois do verán cando volvamos a retomar. Non nos esquecemos, e un agradecemento moi especial a todos vos por estar aí, porque nos seguides, que sodes a parte máis importante, pero tamén os que participaron como copatrocinadores ou siguen participando, entre eles a Smith Cociñas de Villagarcía, Vilanova Peña de Ribadumia, Viña Almirante de Portas, San Marcos de Pontevedra, J. Rey Asesores de Caldas, Pontevedra, Vilagarcía, Galipor de Santiago con esos transportes, ou con Galsa da Pobra do Caramiñal, que nos acompañaron, ou varios deles que nos siguen acompañando. Iniciamos esta nova edición, estaremos entre os nosos convidados do día de hoxe, 25 de xuño, son Anselmo Noia, que é o novo portavoz recén estrenado no Concello de Ogrove do Bloque Nacionalista Galego, despois da dimisión e do abandono dos dous cabezas e do portavoz e do candidato nas eleccións pasadas. Estará connosco o alcalde de a Illa de Arousa, o socialista Luís Sarosa, e abrimos este turno de intervencións e lle damos a boa noite a Luís Pérez Barral, que é o alcalde de Ribeira. Señor Pérez, moi boa noite, benvido, como estamos? Moi boa noite, moitísimas grazas por convidarnos. Bueno, que pasou no mes de maio en Ribeira? O mes de maio do ano pasado, nas eleccións. Que pasou? Que balance fai? Que análisis fai casi un ano despois? Pois o balance que fago é tremendamente positivo, non? Hai un ano a veciñanza de Ribeira decidía pasar páxina e apostar por un cambio importante na súa vila. Efectivamente, a xente de Ribeira apostou por un cambio e hoxe celebramos pois xa máis dun ano nese goberno municipal e creo que o balance é moi positivo. Non só porque o diga eu, non? Senón é o que nos transmiten os veciños e veciñas cando vamos pola rúa, pois transmitirnos que están moi contentos coa nosa acción de goberno. Bueno, do Concello de Ribeira é a primeira entrevista que facemos, porque o resto dos convidados que fixemos, entre eles o señor Mariño e a señora San Pedro, bueno, non fomos capaces de coincidir ou de consolidar ou de acordar unha data, co cal, como hoxe é o último programa en vostede, pero recordemos para a audiencia, Ribeira ten 26.900 veciños, números redondos, matice vostede se hai algún dato novo. O Partido Popular conseguiu 10 concelleiros, BNG 5, Partido de Barbanza Independiente, o PBBI, 5, e o Partido Socialista, 1. O Partido de Barbanza é de dereitas ou de esquerdas? Pois é un partido independente, local, que mira polos intereses dos veciños e veciñas de Ribeira. En ese sentido, creo que está facendo un moi bo traballo, igual que o Partido Socialista ou os meus compañeros do Bloque Nacionalista Galego. Eu creo pero que... Pero os dos concelleiros foron concelleiros do outro partido, non? Sí, estiveron algúns concelleiros do Partido Barbanza Independente, estiveron no Partido Popular, pero hoxe en día están facendo un traballo magnífico polos veciños e veciñas de Ribeira. Eu quero lles agradecer esa dedicación plena que teñen todos e cada un dos concelleiros do Goberno Municipal de Ribeira para que saquen asuntos importantes adiante. En ese sentido, creo que soubemos visibilizar moito que puxemos os intereses dos veciños e veciñas por diante de calquera interese partidista. E aí estamos facendo ese traballo para que os veciños e veciñas de Ribeira vexan que teñen no goberno de Ribeira un goberno plural e dilixente que atende as súas demandas. Como foi ese acordo de pacto de goberno? Pois foi moi fácil, basicamente porque a xente de Ribeira o pasado 25 en maio do ano 2023 decidiu apostar por un cambio. Había unhas dinámicas do Partido Popular que non eran respaldadas pola maioría da poboación e, por tanto, a veciñanza premiou a aqueles partidos que decidimos apostar por un cambio non só de caras, porque isto non vai de poñerse uns para quitar a outros. Trátase de facer políticas pensadas para a veciñanza. En ese sentido, démoslle unha volta completa ás necesidades e as prioridades de Ribeira. Apostamos polas pequenas actuacións de mantemento, limpezas, rozas, dotación de servizos básicos á poboación e, por tanto, os tres partidos, BNG, Partido Barbanza Independente e PSOE, cadrábamos na necesidade de actuar en Ribeira neses parámetros. E por iso se conseguiu chegar a ese acordo de goberno que foi moi fácil de acadar. E aprobaron os orzamentos, 36 millóns de euros,
12,5 a inversión, pode ser, estos datos? Sí, aprobábamos os orzamentos, eu quero salientalo, sí, nos 100 primeiros días de mandato, tal e como nos propuxemos ante a veciñanza de Ribeira. É certo que son unhas contas elevadas grazas a ter fondos europeos consignados, pero tamén temos que resaltar que temos unha débeda pasada que nos está arrastrando a acción de goberno, non? Para que todos os veciños e veciñas de Ribeira, todos os televidentes poidan apreciar un dato, temos agora mesmo que asumir uns 13 millóns de euros de débeda, que iso supón o 45% do orzamento municipal. Por tanto, vemos que temos que facer unha xestión eficaz. Os 13 millóns son a día de hoxe ou eran fai un ano? A día de hoxe. A día de hoxe temos ese... E fai un ano como estaba a débeda? Pois aproximadamente 1 millón de euros menos. Agora mesmo temos un gasto corrente importante que temos que asumir debido a esas elevadas obras que temos pendentes de remate e, por tanto, temos que facer unha xestión eficaz, pero tamén sabendo salvagardar a economía do Concello de Ribeira. Bien. Que necesita a Ribeira? Vostede é un mozo, pero leva moitos anos, xa leva os cuantos aniños en política. Que necesita a Ribeira? Obras faraónicas, como vendía, bueno, faraónicas no sentido, obras grandes, que logo falaremos de algúns dos proxectos, como vendía antes o señor Ruiz e o Partido Popular, ou que? Cal é o rumbo, cal é a orientación que lle queren dar vostedes nestos 3 anos que quedan por diante? Ben, pois eu creo que a veciñanza de Ribeira ten moito sentido común á hora de pedir actuacións. E nós, durante este ano, estivemos facendo reunións informativas de escoita activa nas parroquias do noso municipio para testar e saber cal é a opinión da poboación e en que temos que priorizar o investimento público. Pedían cuestións tan básicas como que as vivendas que a día de hoxe non teñen saneamento ou auga potable, que as dotemos deses servizos fundamentais, que pavimentemos as pistas que están en peor estado ou que, por exemplo, prioricemos o mantemento e a limpeza de camiños e cunetas. E, por tanto, esa é a acción de goberno que queremos desenvolver, atender as prioridades da veciñanza fronte a ese outro modelo que nos propoñía antes o Partido Popular, que era de grandes obras, mentre se deixaban esmorecer outros edificios e equipamentos públicos. Esa é na liña na que queremos traballar, escoitar aos veciños e veciñas e, na medida das nosas posibilidades, responder a esas necesidades que nos trasladan. Plan único da Diputación da Coruña, 6,3 millóns. Hacia onde van? En que van a invertilos? Sí, o Plan Único da Deputación da Coruña, aproximadamente, para que as persoas que nos escoitan, Ribeira recibe aproximadamente 1,5 millón de euros anuais, non? Estámoslo destinando íntegramente á dotación de servizos públicos básicos no rural. Neste sentido, estamos facendo actuacións de pavimentado, de renovación de servizos como saneamento ou auga potable, ou incluso levando eses servizos a vivendas que a día de hoxe non o teñen. Porque eu quero insistir, a día de hoxe hai moitas vivendas en Ribeira que carecen deses servizos básicos. Ten un porcentaje, un dato que poida ser un porcentaje de veciños que non teñan saneamento conectado? Bueno, agora mesmo non lle sabería dicir ese dato, pero sí que hai determinadas localizacións, sobre todo nas parroquias máis rurais, non? Como pode ser o caso de Olveira, de Oleiros, que sí que teñen eses problemas de servizos básicos. E, por tanto, creo que como mandatario en Ribeira debo atender esas prioridades da veciñanza na medida das posibilidades económicas que ten o Concello. Bueno, aparte de eso, Ribeira conta con tecido empresarial moi potente e, bueno, pois a ampliación do polígono é unha bella demanda. En que momento, en que punto e que pode contar en un par de minutiños sobre o procedimento do novo polígono ou da ampliación? Efectivamente, pois en Ribeira levábamos máis de 36 anos en crear un só metro de chan industrial e, por tanto, eso está implicando que hai empresas de Ribeira que se están marchando afora do noso municipio, creando, por tanto, emprego e xeración de riqueza lonxe do seu concello. Iso para nós é algo prioritario a reverter. É dicir, a prioridade número 1 deste goberno é materializar o polígono industrial de Ribeira. Queremos facer un polígono de 158.000 metros cadrados netos onde asentar empresas e, por tanto, xerar postos de traballo. O momento no que estamos, axilizamos toda a tramitación dese polígono industrial. Quero lembrar que tivemos que ser nós, cando chegamos ao goberno, quen aprobara as expropiacións definitivas e o proxecto de urbanización e, por tanto, viamos que
ese traballo non se fixo con dilixencia, non? Neste momento estamos agardando por un informe que nos ten que remitir a Xunta de Galiza, neste sentido, Patrimonio da Xunta ten que remitirnos un informe para valorar que todo está correcto, que non hai ningún tipo de impedimento, e a partir de aí, pois xa o poderemos sacar a licitación. Eu, como alcalde, e o goberno no seu conxunto, estamos buscando as fórmulas de colaboración necesarias con outras administracións para que ese polígono non lle supoña unha carga económica excesiva ao Concello de Ribeira. Básicamente porque nós non temos as competencias en materia industrial. Esas competencias tenas a Xunta de Galicia e, por tanto, tamén queremos que a Xunta de Galicia invista en Ribeira e non abandone os empresarios e as persoas que queren apostar por Ribeira para asentar o seu negocio. A Asociación de Empresarios e o comercio, falamos das grandes empresas, falamos do pequeno comercio, como están, como está colaborando o Concello nas campañas, nas axudas, bueno, en definitiva, e agora, pois supoño que tamén empeza a campaña de rebaixas, todo isto. Sí, o comercio para nós é moi importante, basicamente porque se unha vila ten comercio, ten vida nas súas propias rúas, non? E servicios. E, por tanto, estamos colaborando coa Asociación de Empresarios, apoiando toda e cada unha das campañas que levan adiante. Eu quero agradecer o seu traballo, que está sendo magnífico, a colaboración está sendo moi estreita, e nese sentido tamén colaboramos para impulsar ese polígono industrial, non? En materia de comercio, pois estamos desenvolvendo agora a programación, evidentemente, de verán, para esa feira de oportunidades en agosto, ese Gastromar, a feira de gastronomía de Ribeira, tamén a finais de agosto, pero tamén promovemos, por exemplo, campañas tan potentes como a de Nadal, en colaboración con eles, na que o Concello de Ribeira inviste máis de 100.000 euros para que os veciños e veciñas de Ribeira teñan bonos para comprar no comercio local e, por tanto, xerar un impacto económico positivo nos nosos comerciantes. E aí como se prepara a campaña do verán en playas, en apoio ao turismo, en definitiva, todo o que queira contar por aquí, señor Pénez. Ben, pois o pasado venres presentábamos o servizo de socorrismo que se activaba en Ribeira por primeira vez na historia nun mes de xuño. Pasamos a reforzar ese servizo de socorrismo, pasando de ter 12 socorristas a ter 23. Por tanto, ampliamos o número de socorristas, tamén ampliamos o número de praias que van a contar con este servizo de seguridade para os bañistas, que pasa de ser de 3 praias a 5. Estarán vixiadas as praias de Coroso, de Riazor, do Vilar, da Ladeira e de Castro Catía. Por tanto, queremos tamén reforzar eses servizos públicos que ofrecemos en Ribeira para que tanto visitantes como os veciños e veciñas que viven todo o ano en Ribeira poidan desfrutar desa tempada estival con seguridade. E máis alá diso, evidentemente, pois dende a Concellería de Turismo estánse impulsando rutas para coñecer o patrimonio e que os visitantes que cheguen a Ribeira coñezan perfectamente cales son as nosas potencialidades. Están todas limpias, manteidas, os servicios, os accesos das playas, está todo en punto para que empece a cambiar o tempo e podamos ir a disfrutar. Sí, só falta que chegue o bo tempo, non? Esperamos que o sol e as boas temperaturas cheguen pronto e que as veciñas e veciños, igual que os turistas, poidan disfrutar todos os nosos areais perfectamente limpos, accesibles e con todos os servizos. Praza de Abastos, mercadillos, como están organizando isto e en que situación están? Ben, pois cos mercados municipais estamos intentando potencialos. A Concellería de Mercados Municipais que dirixo o tenente alcalde Vicente Mariño pois está levando adiante un bo traballo para dinamizar tamén o mercado en Ribeira, para que sexa un referente en toda a comarca, pero tamén levando eses servizos esenciais ás parroquias. Nese sentido, hai a feira tamén en Aguiño ou, por exemplo, potenciar a Praza de Abastos como un espazo de compra de proximidade, de produtos de extrema calidade como son o peixe da nosa lonxa. E da horta que haxa. E o casco histórico, o centro, que necesita e que está facendo, cales son as accións a acometer nos vindeiros, entre eles, bueno, tamén a remodelación do Concello, non? Sí, no propio centro urbano estamos acometendo a reforma do Concello de Ribeira, unha obra de envergadura que está vendo a todo o mundo, non? Temos o propio Concello no seu esquelete e estamos levando adiante esa reforma integral. Pero máis alá diso, como ben lle dicía antes, para nós é importante que as rúas teñan vida, que volvan a estar poboadas dos veciños e de veciñas e que se faga moita máis vida nas rúas, porque iso xerará un dinamismo económico que para nós é importante. Por iso tamén apostamos por descentralizar as actividades lúdicas e culturais e deportivas, levándoas
a outras parroquias, pero tamén a outros barrios do noso concello que antes podían estar esquecidos, e nese sentido levamos actuacións musicais, por exemplo, a zonas como Pando Río, Avesadas ou García Ballón, que antes non acollían actividades por parte do Concello de Ribeira. Antes me falaba das parroquias, necesitan, do saneamento principalmente, de mero de camiños, nas rutas de sendeirismo e alumeado está todo modernizado máis ou menos? Necesita moita inversión, moito investimento ou non? Pois o que necesitamos os concellos, non só Ribeira, creo que falo de maneira xeral, é moito máis financiamento para que os servizos básicos os poidamos manter correctamente. É certo que agora mesmo Ribeira ten, por exemplo, todo alumeado e renovado, pero necesitamos levar máis puntos de luz a moitos máis sitios que a día de hoxe non están iluminados. Ou, por exemplo, que ter os recursos económicos e persoais suficientes para que os concellos poidamos manter en bo estado cunetas, estradas e camiños, por exemplo. É unha actuación que necesitamos máis financiamento, non só por parte da Xunta, senón tamén vía financiamento do Estado. E os centros, digamos que educativos, sociais, deportivos, como están? Ben, pois acabamos de manter a primeira reunión do Consello Escolar Municipal neste mes de xuño, onde se formou ese órgano consultivo para que Ribeira teña unha canle de participación directa entre a comunidade escolar e o goberno municipal. A pasada semana reuníame con varios directores xerais de educación, onde lle trasladaba as necesidades importantes que teñen os nosos centros educativos. En ese sentido, como goberno municipal, demandamos ya á Xunta de Galiza que reforce o profesorado que atende ao alumnado con necesidades especiais e tamén que acometa reformas importantes en impermeabilización ou envolvente térmica de varios colexios como poden ser o de Olveira, Aguiño ou o propio Instituto número 1 de Ribeira, que necesitan esas reformas para dotalos dunha maior calidade a hora de prestar o servizo de educación. Novo Centro de Saúde e Política Social, señor Pérez. Ben, pois como goberno, a verdade é que debo dicir que estou abraiado de que a Xunta de Galiza aínda non tivera a ben recibirnos nin a conselleira de Política Social, que é a ribeirense Fabiola García, a cal lle transmitín tamén a necesidade de que temos para sentarnos a falar desa nova escola infantil para Aguiño, que se comprometeron na campaña das municipais. Eu espero que a conselleira de Política Social non queira castigar os veciños e veciñas de Ribeira porque hai un goberno diferente ao do Partido Popular. E tamén, por exemplo, que o conselleiro de Educación non nos reciba aínda cando xa lle formulamos en diversas ocasións a necesidade de que se reúnan co goberno municipal de Ribeira para desbloquear un asunto que para nós é importante. En primeiro lugar, que os nosos centros de saúde teñan os médicos suficientes para atender a poboación de Ribeira e, en segundo lugar, acometer unha obra importante para nós, que é un novo centro de saúde no municipio de Ribeira. Evidentemente, para que nos poidamos levar unha alternativa adiante, necesitamos que a Consellería de Sanidade se queira reunir con nós, que desbloqueemos esa situación e, por tanto, eu como alcalde tamén lle quero trasladar aquí esa mantendida. Teñen toda a miña disposición a ir eu a Santiago ou vir eles a Ribeira e poidamos acordar cuestións importantes que lle preocupan os veciños e veciñas de Ribeira. Pola miña banda, toda a disposición para desbloquear esa situación. Hai parcelas a disposición para que, que cumplan os requisitos de accesibilidade, metros cuadrados, etc, etc. Sen dúbida, pero evidentemente necesitamos dialogalas con eles, que son os máximos responsables da Consellería de Sanidade, por tanto, eu non quero dar pasos en falso sen contar coa súa autorización. Eu téndolles a man a que colaboremos para que Ribeira teña unha sanidade de calidade. Residencia de maiores? Pois a Residencia de Maiores acabannos de presentar o proxecto, quedanlle algunhas tramitacións pendentes por parte da Xunta e, por tanto, tan pronto nos remitan eses trámites que lle quedan por solventar a propia Consellería de Política Social, pois será unha realidade tal e como se comprometeu toda a Corporación Municipal no seu día. Fai uns días, inauguración flamante do Auditorio de Ribeira, que é algo así como de Nueva York. Bueno, a verdade é que fixemos unha programación á altura do que merecía Ribeira. Acabamos de ver como esa inauguración do Auditorio Municipal fixo que quedara pequeno ese novo Auditorio de Ribeira
que nos costou moitos cartos a todos os ribeirenses, non? Eu sempre dixen que fui un crítico ao dispararse o seu prezo. Quero lembrar que empezou valendo 2,5 e xa vai nos 6 millóns de euros e quedannos aínda facturas pendentes por pagar. Pero, máis alá diso, eu creo que é hora de pasar páxina. Temos que pagar esas facturas, evidentemente, que nos están supoñendo un coste moi grande a todos os ribeirenses, pero é hora de apostar polo futuro e apostar pola programación cultural. Demostrouse que Ribeira necesitaba unha programación cultural de primeiro nivel. En ese sentido, pois eu quero agradecerlle o traballo a toda a área de cultura do Concello de Ribeira, porque conseguimos traer por primeira vez na historia unha sinfónica, trouxemos teatro, circo ou danza de primeiro nivel con esa escola municipal de ballet, coa coral municipal e con moitas entidades tamén do propio Concello que foron partícipes e que están sendo partícipes desa inauguración do Auditorio Municipal, e que esperemos que os programas culturais, musicais e lúdicos que traíamos para esa nova instalación pois tamén xeren un impacto positivo non só a nivel económico, senón tamén a nivel social e cultural no noso municipio. Dos outros grandes proxectos que lóxicamente están e que, bueno, que collen dos fondos europeos e están programados, como están? Como van? Que quere destacar en menos de un minutiño como resumen para os veciños de Ribeira? Ben, pois estamos levando adiante todos os trámites para que os fondos europeos se poidan executar en tempo e forma. Para min é importante que eses fondos europeos que se conseguiron non se perdan e, por tanto, estamos incluso priorizando esas actuacións para que non se perda ningún só euro de fondos europeos que conseguimos para que Ribeira avance e progrese. Claro. E, bueno, aquí o tempo estáse nos indo, señor Pérez, pero antes, festas, entre elas a de Aguiño, a capital do Percebe, non? Do mundo mundial. Eso pode dicilo o alcalde. Efectivamente, dos mellores percebes do mundo. Non, será o mellor. O mellor, sen dúbida, sen dúbida. Que festas? Ven das festas que se van a producir e as actividades máis importantes destes 2 mesiños que serán xollo e agosto para a Ribeira, para que os de Pontevedra, os de Ribadomia, poidamos ir tamén hasta ali. Está claro, acabo de dicilo vostede, non? A Concellería de Festexos que dirixe o tenente alcalde Francisco Suárez pois está facendo moito traballo para que Ribeira sexa unha referencia a nivel lúdico. Acaba de dicilo vostede a festa do Percebe de Aguiño, pero tamén temos outras como a festa da Dorna, as festas do verán, festas de Santa Uxía e moitas festas parroquiais que van facer que Ribeira se encha de visitantes ao longo destes 2 meses de verán, e creo que vai ser un moi bo verán, segundo me están trasladando os comerciantes, os restaurantes e tamén a hostelería. Empezou nada aí 48 horas, o sea que queda todo verán por diante, non? E incluso despois no outono tamén vai haber coletazos de verán, o sea que vai vir bo tempo. Sí, eu espero que veña ese bo tempo e, sobre todo, que veñan os visitantes e que desfruten do noso concello e que leven esa voz de que temos un concello maravilloso, precioso e que temos moitísimas potencialidades por explotar. Alcalde, que lle gostaría remarcar do que dixo ou do que eu non lle preguntín? Última intervención, como moito un minutiño. Ben, pois eu quero agradecer, porque creo que hai que ser agradecido na vida, a toda a poboación de Ribeira que nos escolleu hai un ano. Creo que está sendo un labor de goberno moi bo para toda a veciñaza de Ribeira, así nos lo están transmitindo os veciños e veciñas, e tamén agradecerlle ao meu equipo de goberno todo o esforzo que están facendo para sacar todos os proxectos adiante en tempo, forma e, sobre todo, que se aparten calquera interese partidista para traballar polos veciños e veciñas de Ribeira, que é o que nos move e polo que estamos aquí. Señor Pérez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión na vindeira temporada despois do verán. Pois moitas gracias, moi boa noite e moitos éxitos e bo verán. Moitísimas grazas a vos. Estaremos aquí cando nos lo pidan. Un placer. Nos vamos a Policía e da man dos copatrocinadores volvemos e recibimos ao alcalde de a Illa de Arousa, a Luís Arosa. Non o perdan, dentro de un instantiño hasta ahora mismo. Programa ofrecido por
dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Continuamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Luís Arosa, alcalde de Illa de Arousa. Moi boa noite, benvido. Moi boa noite, que tal? Como está, que información ten da explosión e da muller ferida no día de onte, na explosión e do menor? Que información ten a día de hoxe? Quería aproveitar xa que, ante Canal Rías Baixas para darlle o meu ánimo a tanto aos familiares como a persoa que está ferida. As noticias que teño a día de hoxe é que está en Coruña, está grave, pero en principio non corre peligro a súa vida. O menor estaba na planta superior da vivenda e nese momento estaba moi asustado, normal, no momento no que foi, pero se leu ileso. Claro, pronta recuperación e vaya, estamos de desgracias, porque hoxe, as desgracias son da vida, non? Outra desgracia na autovía do Salnés. Sí, que parece ser que ou por confusión ou, o que non esperemos que non se xa peor todavía con maldad. Señora Arosa, pasaron por aquí, parte do goberno e a oposición na Illa de Arousa, pero que pasou no mes de maio do ano pasado na Illa de Arousa? Pois, como valora os resultados? Como ven todo o mundo o ve, pois que se ve, non hai nada que agachar ni nada polo estilo. Foron 3 concelleiros que baixou o partido, que baixamos o Partido Socialista, e que eu neste momento me estou traballando moi duramente para volver á senda da maioría absoluta que tuvemos no seu momento. Que pasou? Pois non sabemos. Hai moitas circunstancias, neses momentos, como pasou en outros concellos, que tamén se baixou tema máis nacional, pode ser tamén algo tipo local, pero eu dou-me por entrado do toque de atención que nos dou a ciudadanía. Eu o que intento ahora é que, ter máis trato cos veciños, cas veciñas, comunicarlle máis a acción de goberno que estamos a facer e intentar que, que dentro de 3 anos xa, a poder ser, e iso estou, que dentro de 3 anos, se o Partido Socialista a forza outra vez máis votada, como xa foi nas europeas, como xa foi nas generales, e aí estarei traballando para chegar a ese fin. Refrescamos de memoria a audiencia: Partido Popular 5, Partido Socialista 3, BNG 3, que son as 2 forzas que forman goberno,
e con 39 votos de diferencia entre o PSOE e o BNG. Como está? Como foi o acordo de goberno e como está sendo durante este casi ano que levamos? O acordo de goberno foi público no seu momento, no que se estaba repartindo as súas concellerías neste caso cada concelleiro, e agora mesmo, seguimos traballando para conseguir inversións, para conseguir investimentos para a Illa de Arousa, para o benestar de todos os veciños e as veciñas. Como está este ano? Que balance fai deste ano? Pois mira, fago un balance moi bo. Ademais, estaba vindo cara aquí, estaba apuntando, pois levamos, sin contar o que é a estación de depuradoras de aguas residuais que temos aí pendente, levamos en este ano 1.100.000 euros pois en investimento para a Illa de Arousa. Temos un dos máis claves das inversións máis claves é ahora mesmo o paseo marítimo do Naval, que está, son casi 450.000 euros, que a anterior Diputación foi un plan nese momento que se fixo, e nada, o que estamos facendo é, pois, humanizando esas zonas, humanizando, naquele momento ese paseo era un paseo pois que tiña como unha acera polo medio, un carril por un lado, outro carril por outro, aparcamentos no outro lado, estaba todo moi desordenado. Agora o que se está facendo son aceras máis anchas, aparcamentos, doble sentido de circulación, había unha casa que facía de rotonda, desaparece esa rotonda, gánaselle un pouquiño máis en aparcamentos, estábamos falando antes de sobre 40 aparcamentos que habería en toda esa calle, ahora mismo, xa só na parte inferior, na parte máis baixa, estamos falando de 40 aparcamentos, en na zona máis alta, pois calculamos que sobre 20, así que estamos falando casi de 60 aparcamentos, todos ordenados como estaban como antes non estaban, porque antes no seu momento estaban, como lle digo, pois bastante desorganizado, en varias aceras que nin existían. Había unha ali xunto á Escola de Pau que era moi características, que debía de ter un palmo de acera e xusto unha farola no medio. Todo eso pois reverteuse para un mellor acomodo de todos os veciños da zona, e non da zona tampouco. Xame, é para todo. Ao final é para todo o veciño, é para todos os visitantes. Incluso os de Vilanova, os de Cambaos, non? Son todos benvidos. Bueno. Orzamentos aprobados en xaneiro deste ano, 4,3 millóns, lóxicamente votos a favor Partido Socialista e BNG, abstención do Partido Popular. Que queren facer? Que quere facer o alcalde? Que quere facer o goberno con estes orzamentos? Pois con estes orzamentos van diferentes partidas para diferentes institucións deste pobo, porque ao final o que necesita tamén é un pouco dinamizar tanto o comercio local, como neste caso vai unha partida de 15.000 euros para o comercio local, despois para os nosos maiores, para as nosas mulleres rurales e diferentes colectivos como Dorna, que fan unha labor pero descomunal para que este concello teña unha dinamización moitísimo, tanto cultural, deportiva, como de outra índole, para que facer cousiñas, aparte do que poida facer lógicamente o concello, para poder dinamizar tanto a economía como dinamizar culturalmente tamén todo o que é a vida de todos os veciños. Que necesita ella para... que necesita? Cal sería o obxectivo? Para, ter máis peso económico non só do mar, que é o fundamental, sino do turismo, do comercio, da industria vinculado ao mar, que tipo, por onde apunta, digamos, que o norte? A ver, o problema que temos na Illa de Arousa é unha industria moi grande, non podemos tela porque xa non temos terreno en sí. Ao final non é como outros concellos que poden ir, exemplo, Vilanova que pode ir para Baión, Vila García que pode ir para o Pousadoiro, teñen teñen terreno onde facernos eso, non temos ese terreno para onde facer, pero sí que o mar ahora mesmo non está nunhas condicións moi óptimas, tanto o marisqueo como a acuicultura, neste caso os bateiros, non están pasando unha situación moi boa,
unha das cousas que debemos de empezar a tratar e empezar a dinamizar. Ao final vivimos do mar, empezar a dinamizar ese comercio pois, do mar, do sector do marisqueo, para poder pois, eso, dinamizar o que é a economía local. Como lle dicía, non podemos pretender facer un polígono industrial como o que ten entre Moedo e Vilanova ou Bousadoiro en Vilagarcía, porque non temos esa masa de Pero pode haber negocios, van a negocios que teñan que ver coa industria transformadora, conserveira, procesadora, etc. Hai empresas que se dedican ahora mismo, que se están dedicando a esa... Por eso, que contempla o Pexón, que quere contemplar como... O Pexón contempla en distintas áreas, contempla ese tipo de industria, de actividades, que ahora mismo hai algunhas que xa están, bueno, porque xa se están desarrollando en estes momentos, pero bueno, que lle digo antes, o terreno é o espacio, ao final somos 7 km cuadrados, e destes 7 km cuadrados, moitos xa están pois capaos por outro tipo de circunstancias, como pode ser a Rede Natura ou tan bo, entre comillas, bo plan do litoral que a Xunta nos deixou, e que, bueno, que este alcalde, ademais, estamos petando na porta da Xunta para que eso pois, revirta unha mellor solución que agora mesmo a que estamos tendo, porque non é moi halagüeña o que estamos padecendo. A ver, explíquese un pouquinho máis. Coméntolle. Desarrolle non só para min, para a audiencia. Pois é moi fácil, temos áreas de reparto en zonas do pol, é dicir, para que nos entendamos todo o mundo, na zona do Condosol hacia o Carreirón, esas zonas son áreas de reparto que non se poden desarrollar polo plan do litoral. Hai outras zonas, como no casco mismo propio do casco urbano do Concello, que é onde está o Coro da Torre, que bueno, é outra área de reparto, que tampouco o plan do litoral deixa desarrollar nestes momentos. Por iso é unha das cousas que levamos xa un ano traballando, insistindolle na Consellería para que este hándicap que non ten lógica ninguna, que en pleno casco urbano non se poida desarrollar unhas áreas de reparto, como na parte da outra parte que lle estaba comentando, outro tanto do mismo. Iso é o que estamos a traballar para que eso se volva, pois, se revirta en condicións. Se refire á lei do litoral que pretendía o goberno e que... Non. Hai un plan do litoral que é da Xunta, que é de costas da Xunta, que costas é a Xunta, mellor dito, a que o xestiona, que ten as competencias, e a que nos está capando a nosa maneira, poder expandir un pouco máis tanto a industria como tamén máis vivendas para poder construir os nosos veciños e as nosas veciñas. Bueno, e xa que estamos coa Xunta, que máis lle demanda a Xunta? Que creo que algunha cousa lle demanda. Algunha solo. Bueno, ten a oportunidade. Temos moitas demandas que facerlle á Xunta. Son bellas, xa estaban feitas dos gobernos anteriores, porque vostedes levan gobernando... Nos levamos gobernando dende que somos concello, desde que nos segregamos de Vilanova. O que levamos demandado é un paseo marítimo do Cantiño en condicións. O que non pode ser é que pretenda o presidente de Portos de Galicia, como se nos dixo nunha reunión, que nosotros non hacemos paseos marítimos ou instalaciones portuarias, e tiramos de hemeroteca e podemos ver que son 3 millóns e algo para Porto do Son nun paseo marítimo, vemos en Ribeira 1 millón e algo para outro paseo marítimo, vamos a Poio 1 millón e algo para outro paseo marítimo, ao final non fan paseos marítimos na Illa de Arousa, no resto dos concellos sí. Ese é un agravio comparativo que está facendo a Xunta de Galicia, e que ao final xa non é só a este alcalde, senón a todo o concello da Illa de Arousa, que se están rindo directamente na cara dos veciños. E iso é un claro exemplo de outro máis. Temos o colegio. O colegio, eu teño 33 anos. A verdade que tampouco non é que dir que sea para moito, pero bueno, pero eu acórdome o cole como está ahora mismo. O cole ten sobre 50 anos, máis ou menos. Os baños que ten o pabellón de dirección, que era antes de dirección,
son desa época. Non se lle tocou. As tuberías rompen cada 2x3. No pabellón de quinto, outro tanto do mismo. Os baños son desa época. Ademais, terrazo no chan, azulejos desa época, e despois as tuberías están remendadas sobre remendo que este propio Concello e os operários municipales tuveron que facer porque reventan as tuberías. O pabellón que dicía antes de dirección ten amianto no tellado. Non lle importa. Levo 4 reunións pedidas ao Conselleiro de Educación, ni está, ni se le espera. E non estamos falando de cousas moi graves, non estamos falando de un bache dunha carretera. Estamos falando de que están rapaces dando clases ali. Hai 200 e pico de rapaces que están dando clases 9 meses ao ano. E que a Xunta de Galicia pase olímpicamente deles. E máis, hai unhas casas que son dos profesores, que hai 4 que se lle cederon, entre comillas, ao Concello, porque siguen sendo de educación. En outros concellos arregláronas, arranxáronas. A idea que ten este Concello é facer un comedor escolar, porque é verdad que o comedor empezou con moi poucos alumnos, pero a AMPA aí traballou moi duramente, e ahora mismo quédaselle pequeno o cacho onde están ahora mismo, que era unha onde se fai a ludoteca de verán, que ese mismo sitio, ese mismo local, acondicionou no Concello no seu momento. Pois detrás desas casas, unha que están as casas a cair, que nas arranxan, e outra que hai un pozo con un depósito que se lleven os ferros ao aire. E o pozo está tapiado máis ou menos por operarios municipales, porque eles nin están nin se les espera. Tuve unha reunión co delegado da Xunta, nada máis casi tomar posesión como alcalde. A verdad que nese momento yo agradecín que me atendera casi ao instante, pero levamos un ano e non fixo nada, absolutamente nada. Despois temos o tema da EDAR, o tema da depuradora de augas residuales. Vemos que no seu momento Aguas de Galicia desentendeuse, o que fixo foi declarada de interés general e que o Goberno de España directamente, vou decir así, se comera a depuradora e que a fixaran eles. Cando vemos que en outros concellos hai depuradoras con bastante máis investimento da Xunta que a nosa, que ao final son 8,5 millóns de euros, pero a Xunta ten feito depuradoras con bastante máis importe que ese. Pero bueno, aparte deso, o Goberno de España aquí o está, e aquí o está a traballar, que son 8,5 millóns de euros que a depuradora vai invertir neste concello. Aguas de Galicia... Como está o saneamento? Que porcentaxe de saneamento lle falta a ella? Ahora mismo hai un proxecto que se fixo por parte de Aguas de Galicia, que é o que iba a comentarvos agora, de 1.100.000, máis ou menos. Hai algunhas deficiencias onde hai aguas fecales e aguas pluviales nas que se mezclan, e o que se pretende é que esas augas non se xunten, se separen. Hasta aí todos de acordo. Eu anteriormente, a anterior directora xeral de Aguas de Galicia, tiñamos un acordo. Eles facíanse cargo dese 1.200.000, 1.100.000 para facer este tipo de saneamento. Nos aportábamos, era un acordo que había nese momento. Pois intentaríamos nos aportar o 20% que habería que poñer na depuradora e o 80% que aporta o Goberno de España. Ao final é o que máis aporta en todo isto. Pois Aguas de Galicia quitouse da ecuación. Agora xa nos piden un porcentaxe que nin eles o saben para ese 1.200.000 que teñen eles previsto. Cando en principio non era así. A parte da depuradora, digamos que na illa está todo o vecindario, toda a veciñanza conectada? Sí, quédanos, a último que se fixo foi un bombeo ali en 3 casiñas que nos quedaban, ademais fixose como eu como concelleiro de servicios. Sí, de un porcentaxe, porque vamos, pero tempo baixonos. Debe de haber, ahora mismo debe nos quedar casi menos do 1%, debe de haber moi pouquiñas casas que ahora mismo teñan ese tipo de,
non usen o saneamento A público. Diputación, que está do outro lado tamén agora, esta temporada. Diputación, pois... que quere que lle diga? Preséntanos, en principio querían cargarse o plan concellos, ao final o que fixeron foi chamarlle máis provincia, pero ven sendo o mismo que o plan concellos. Desde aquí agradecelle a Carmela Silva que no seu momento se puxera firme e nos dixeran pois aquí vamos a repartir equitativamente os diñeiro que ten a Diputación en todos os concellos. E ahora mismo o señor presidente da Diputación de Pontevedra non foi capaz de recuar, aunque eles quixera. E o que temos ahora mesmo é un plan concellos con outro nombre, pero que lle temos que agradecer a Carmela Silva que este plan concellos siga ahora mesmo en vigor e que os concellos poidamos pois ter unha maneira de financiarnos. Canto ten a Illa de Arousa? Sobre 400.000 euros. Que van a ir a donde? Pois mira, coméntolle, unha das aportacións vai para pagar deuda, outra vai para contratar, xa están contratados ahora mesmo operarios para, sobre todo esta época do ano, na época estival, onde máis xente temos, e moita máis xente nos fai falta para atender, e despois outra vai a ir para un tramo da zona do Lagartiño que se vai a asfaltar, que está en unhas condicións bastante malas, e outro dos cachos que se vai a... outra das zonas que se vai a facer vai a ser por onde está a zona, a Rúa Cruceiro e Sor Aurora, que ahora mesmo está, unha das partes está en adoquín en pedra, están, a ver, o adoquín ao final é irregular, a xente maior tropeza nel, para persoas con discapacidade que andan en cadeiras de rodas é moi incómodo, e despois, o que pretendemos é quitar ese material, botarlle hormigón, e manter igual os aceres que ahora mesmo, igual o que está ahora, pero quitar ese tipo de material, porque ao final está nos causando problemas tanto aos veciños como ao concello, podendo solucionarlo de unha maneira máis fácil. Señora Rosa, acaba de empezar o verán. Ainda que esta semaniña empezou ben, pero se complica un pouco estes días. Empeza o verán. Como están as playas? Como está o mantemento, a limpieza, bandeiras? Como estamos? Pois coméntolle. Bandeiras azules volvemos a repetir como outros anos, que, temos dúas bandeiras azules, tanto no Vao como na área secada. Aparte deso, seguimos tendo a cruz de calidade, tanto do auditorio e máis do museo da conserva. E o que seguimos, seguimos, o problema que temos ahora mesmo son os socorristas, como ten todos os concellos. Estes días salía que no Concello de Vilagarcía tamén está costando conseguir socorristas. Ao final, eu tamén entendo a xente, porque son só 2 meses, quen quere vir por 2 meses traballar, non se vive por 2 meses. Despois... pero isto antes había menos problemas, e agora pasa con eso, pasa co personal na hostelería, pasa con moitos sectores que non hai personal e, sin embargo, hai paro. Non sei como se pode comer isto. A ver, o problema non ten nada que ver a hostelería, neste caso, co socorrismo. O socorrismo teñen unhas certificacións, uns cursos que teñen que facer ahora mesmo xente. Pero fai uns anos había menos problemas. Porque antes non facía falta ese tipo de cursos, agora sí. É que ese é o problema que se fixo. Antes é verdade que a Xunta no seu momento dixo de facer como fan cos auxiliares de policía, meterlle, facer unha lista e empezar a tirar desa lista, pero eu creo que hasta é imposible a eles hasta facer ese tipo de lista. E despois o tema das praias, as praias ahora mesmo sempre antes do verán se dá un toque a todas. En principio a área secada está en condicións óptimas, o Vao está en condicións óptimas, había ali algúns problemiñas ca madeira, ao final a madeira o que ten pudre e rompe, pero xa está reposto. E nas demais playas o que se suele é empezar a mandar brigadas para limpar sobre todo plásticos e demais... E os servicios que nos gusta os que vamos de vez en cando a tomar unha cerveza ou un viño, como están? Os chamados chiringuitos. Os chiringuitos de playa, non? Que se suele decir. Bueno, dan moito servicio. Sí, dan un servicio estupendo para todos os visitantes neste caso da Illa de Arousa. A ver, a verdade é que este ano, o mes de junio, non foi moi bo que en tema climático, e ainda están ahora mesmo, moitos están montando e moitos empezarán a abrir xa este fin de semana, para que todos os
nosos visitantes, e non visitantes tamén, que a nos tamén, aos isleños tamén nos gusta ir aos chiringuitos e poden disfrutar deles. Que lle pasa o da playa de Cabodeiro? O chiringuito de Praia de Cabodeiro, pois nada, era unha concesión administrativa que se tuvo que quitar a concurso, e sin máis, no seu momento nadie se presentaba, neste momento sí que se presenta máis xente, e no que quitar a concurso, sin máis. Pero así de fácil. Critica o seu socio que antes non había concurso, que era... Volvo a repetir, porque anteriormente só se presentaba unha persoa, e agora mesmo pois temos, pois, bueno, hai máis candidatos e candidatas, e lógicamente hai no que quitar a concurso. Que festas? Que ven da Illa de Arousa, porque nos quedan nada, un par de minutos. Que vai ofrecer a Illa de Arousa nestes meses que veñen por diante, xullo e agosto? Pois nada, pois mira, ahora mismo van a vir as festas do Carme xa po 17 ao 20 de xullo, festas grandes no pueblo, aparte xa do patrón en enero, están todos invitados, sobre todo o día do Carme, que é o día máis espectacular e máis bonito de todas as festas, e despois xa empezan as festas gastronómicas, as diferentes festas gastronómicas, a Mexía Roja, do pulpo, a festa gastronómica, do produtos do mar, a do mexillón, a da navalla, espero que non me quedare ningunha atrás, porque son unhas cuantas, nada, dende acabar as festas do Carmen, o seguinte fin de semana, xa empezan, pois nada, están todos invitados para degustar o noso marisco, as nosas ameixas, bueno, pois, da Illa de Arousa. Bueno. E despois temos o 1 de setembro, temos o Carreirón de Ezca, que este ano vamos a retomalo, xa estamos pedindo permisos e demais, e nada, pois un evento máis que vamos a sumar ao amplio abanico que temos en esta época estival. Señora Arosa, en menos dun minutiño, remarque ou recalque algunha das cousas que dixo, ou de algo que non lle preguntín, pero xa como última intervención, porque aquí o tempo se nos foi deste paso por esta edición de Falemos. Pois nada, agradecer ao Canal Rías Baixas que contara comigo, e nada, a ver, dentro do Concello seguimos traballando arreo para seguir mellorando tanto a vida dos habitantes que temos, dos nosos veciños, e seguir pois investindo, seguir traballando para un ben común de todos. E nada, que están invitados ás diferentes festas que temos no Concello. E a disfrutar das playas. E a disfrutar das praias. Bueno. Pois foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, hasta unha próxima ocasión despois do verán. Cando queira, aquí andamos. Que volveremos por aquí e damos as gracias e a boa noite. Moitas gracias. Nos vamos a apreciar na man dos copatrocinadores, volvemos e recibimos a Anselmo Noia, portavoz do BNG no Concello de Ogrove. Non o perdan, será dentro un instantiño hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado
Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. De novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Anselmo Noia, portavoz do BNG no Concello de Ogrove. Moi benvido e moi boa noite. Moi boa noite e gracias por la invitación a estar aquí. Bueno, casi empezamos polo seguinte, porque vostede é novo como portavoz, gracias á dimisión en abril, a finales de abril, é dicir, fai un par de mesiños, de David Torres e Sara Beijón, non? Que David foi o cabeza de lista no BNG. Empece por aquí, que pasou? Bueno, non é gracias a eso, é por desgracia de eso, porque o noso portavoz, sí, David Torres, pois tuvo un anxiño de peito e tuvo que deixalo. Despois tiñamos a Sara tamén, que xa estábamos pendentes por causas de saúde tamén, é dicir, a verdade é que se revelou isto como unha mala sorte encadeada. Quedou como que eu, que iba de sexto da lista, e a miña compañeira, que iba de quinta, coller o relevo a toda mecha. Desgraciadamente ocorreu así. Agora topámonos con que eu que non contaba, estou. É así de simple. Pero vostede xa estaba. Bueno, eu estaba, pero sempre estuve... Estou no Bloque Nacionalista Galego desde o ano 95, teño a miña tirada, como militante, estuve de responsable local despois do 99 ou 2000 e pico, xa non me acordo. Deixino, volvín como militante, volvín agora, hai uns anos pa cá, non contaba con estar diante da Cámara sendo portavoz. Intentarei facer o mellor posible, eso prometo. Bueno, e como leva este par de meses que coa responsabilidade de coller o toro, de estar en primeira línea, de levar todo o dedillo, de cos compañeiros coordinar, como leva todo isto? Bueno, a ver, un ten unha historia detrás tamén. A miña idade, eu fui un presidente dun club de baloncesto, 5 ou 6 temporadas. Anteriormente fora tamén, xa hai moitos anos tamén, antes do 95 creo que fora directivo tamén do club de balonmán. Estuve un par de anos, en fin, tuve unha empresa, en fin, máis ou menos sei o que estou, son consciente do que da responsabilidade que teño. Claro. Cando deixín, é curioso, porque cando deixín do baloncesto, sentín un desafogo aquí nestes ombros, dixen, guau, perfecto. E agora este mismo rollo, volvo a telo aquí en riba, ese peso, como se tivera unha mochila, sabes? Bueno, intentaremos leválo o mellor posible, eu e Maite, a miña compañeira, que tamén me vai axudar moito, e o Consello Local, que sin eles non seríamos ninguén, porque no Grove funcionamos asambleariamente. Bueno, recordamos que que pasou nas eleccións de maio do ano pasado? Que pasou? O Partido Socialista sacou 8 concelleiros, o Partido Popular 4, a Esquerda Unida 3 e o Bloque 2. Pero hai máis xente na oposición, máis concelleiros na oposición que no goberno, non? Sí, que pasa que hai que pensar que viñamos dunha maioría absoluta, a maior maioría absoluta que tivo Ogrove na súa historia, na historia democrática, lóxicamente. Terán 10 concelleiros, pero non era que foran 10 concelleiros, foi un apoio que tuvo o señor Cacabelos moi amplio, que se foi desgastando, curiosamente, el mismo provocou ese desgaste, desde o meu punto de vista, desde o noso punto de vista. El mismo provocou ese desgaste, porque non se pode gobernar de costas á xente, basicamente. Non se poden facer cousas, decir que as vas a facer e que as vas a ter cumplidas
nun mes, 2 meses podes ter de retraso, pero que non podes ter 6 meses, un ano de retraso, ou mismamente non falar cos veciños antes de empezar a obra, xa claramente, o sea, tens que facer as cousas. En ese aspecto, refírome que o señor Cacabelos, con todo o que pudo ser, e no que está quedando, é un pouco, a ver, como podo decir, non houve unha obra do señor Cacabelos que acabara non en tempo, vamos a dar un mes de marxe, 2 meses de marxe, non. Todas as súas obras acabaron sempre con moito marxen del señor, non? E sempre cunha falta de previsión absoluta. Non hai que fixera moitas, porque a verdade é que co tempo que levamos, o arranxo de 2, 3 rúas tampouco é unha cousa fora do normal, as verdades son así. Non é que foran moitas, pero as que foron tampouco son non quedaron moi ben. Refírme, por exemplo, a última, a segunda fase de Alexandre Bóveda. Vemos a Alexandre Bóveda, miramos hacia o horizonte e seguimos vendo cabos colgados de un lado a outro da acera. Coño, se estás actuando, retira esos cables, non costa nada, é un tubo. Puxemos unha rotonda hai uns 6, 7 anos, non recordo moi ben, 6, 7, 5 anos, pode ser. Ao final da Alexandre Bóveda, rotonda que foi máis ou menos aplaudida, porque facía falta nese entrecruce de rúas, e agora retira, porque claro, hai que actuar de outra maneira, porque hai que acabar a Alexandre Bóveda, uns autobuses da escola e tal, entonces ese, donde se gastaron 20 e tantos mil euros, hai 6 anos, eso retírase. Donde se fixeron probas no paseo para nos resaltes das curvas, eso mantense. Non saliron ben, o autobús que pensaban meter por aí non vai por aí porque non pode. Entón, mantense retiro, porque estás facendo que se ocupe a acera desde aí, non? Non me sirve como regulador de velocidade porque xo sai, non? Senón que se fixo como proba, así o dixo el ademais, como proba para ver se pasan os autobuses. Vale, non pasan os autobuses, retiro, actúa. E así nos vai no jorobe, un paso para diante e 2 para atrás, ese é o resumo básico, non? Do que podería ser un pobo turístico. Nós mesmos vamos a presentar agora mesmo, a semana que ven temos pleno, e presentamos unha moción sobre os postes. Vai ser a miña primeira moción, tamén teño que decirlo, que se me perdone si algo me sale mal, pero é unha moción sobre uns postes que están no Grove non desde a época de Cacabelos, penso que desde a época democrática. O sea, levan anos, desde que se fixo a Avenida de Portugal, por exemplo, hai uns postes no medio a medio, pasando o cementerio, que unha persona que vaya con un carro de bebé ou simplemente que sea unha persona discapacitada ten que baixar a estrada. Non é lóxico. É que non hai nadie que vexa con futuro e diga vai a xunta... Hai que apartar o posto. Vai a xunta as compañías suministradoras. É xestión, ao mellor non lle costa nada ao Concello. É xestión. Chega ao punto de que vemos por aí, unha vez que se fixa algo de publicidade da moción, vemos como hai persoas que dicen, non, é aquí en Rons. Claro, en Rons hai un que está doblado, gustaría, deixín a tablet no coche, pero podía traela. Unha fotorna que está un poste doblado, é que un veciño, pouco agradecemento se lle fai aos veciños que actúan desta maneira, lle puxo un cabo para que non caíra en riba dun muro. E foi un veciño particular, nin siquiera foi o Concello. Non lle vai a poñer a multa, non diga que veciño foi. Tampouco sei exactamente, sei por onde anda, pero tampouco sei exactamente quen foi. Pero quen fora, grazas. E, dito eso, actuemos, porque subémolo a todas horas. Ese motivo polo que cando nós falábamos no goberno de Constitución, que nos decíamos, sí, a democracia quere que un alcalde cobre, e que haya unhas dedicacións exclusivas. Pero, coas probas que fixemos antes, coño, recortes o sueldo, señor alcalde, e si precisa realmente o sueldo que está tendo, pois adiante. E o mismo cos concelleiros delegados, porque senón
a xente pode dío de sempre, non? A desfeita dos políticos ou da democracia, non? É que estos, pero se veñen outros van a todo o mismo. Trátase deso. Xestionen, é que non se ve xestión. Simplemente non sei se con eso quedou contestado. E como, bueno, pero 8, pero hai 9 na oposición. Sí. Pasa que na oposición está vostedes, o Bloque, está a Esquerda Unida, está o Partido Popular. O mellor é máis complicado que as tres forzas se entendan e o señor alcalde sigue gobernando porque con esa cuestión bueno, pois é máis difícil de ir co Partido Popular ou votar en contra porque coincide co Partido Popular. Como vislumbra estos 3 anos que van a quedar? Que vai gobernar como se tivera maioría absoluta? É que a ten. A ver, nós observamos desde o minuto 1 que hai unha... desde o minuto 1, corroborámoslo no último pleno con unha actuación que fixo dicindo... Bueno, habría que ver o pleno, non? Pero dicindo máis ou menos que nós non estábamos, porque estábamos en cambio co cambio de portavoz, por razóns tal, e entonces un 2,5 millóns que se aprobaron de crédito para obras, pois que como se dice, os negociaron con Esquerda Unida e co PP. Vale, e nos deixáronos fora. Claro, ben, nós non lle facemos falta, está claro, desde o minuto 1 sabémolo, desde que nos reunimos con el desde o minuto 1, pero tamén está claro que é porque ten algo, ou eu non sei se chamar, é que non quero ofender tampouco a ninguén, pero basicamente pode haber un pacto por baixo da mesa, eso non implica que sea un pacto de cartos ou un pacto de... Non, simplemente unha deixadez da propia Esquerda Unida que estamos vendo como lle aproba todo canto o alcalde quere. Vou poñer un caso tamén. Chega unha moción, plantexan unha moción dos parques infantís para o próximo pleno. Bueno, pois a Esquerda Unida presenta esa moción para que haya unhas sombras e agua e tal nos parques infantís, pareceme moi ben, moi correcto, moi lógico. O que pasa é que primeiro teñen que estar arranxados os parques infantís. É dicir, primeiro corta a erva, primeiro o parque infantil do Sineiro adecuo, que lle cae un árbore e sigue estando a valla zapateada, en fin, determinadas cousas que hai que facer antes de despois ir polo outro. Vemos unha... que non sei a palabra exacta como expresarme para non decir que teñen un pacto feito, pero están conchavados, en palabras do jogo. Non a recoñecen, pero... Están conchavados, desde logo dá a impresión de ser como o goberno do Estado, non? Só é sumar, pois unha cousa así, non? Eso é a impresión que dan. Eso sí, de cara a fora, nos plenos, se non cumplese isto, tal e cual, por aquí, por allá, pero a realidade despois é moita consideración. Os veciños dentro de 3 anos teñen outra vez o... Sí, bueno, eso claro, dirán, mira, resulta que estou equivocado e varíanme a min, pero a realidade é esa, con respecto a Esquerda Unida. Con respecto ao PP, inocentes, unha inocencia total. E unha inocencia total. Inocencia... política. Política, claro. Eles encantaríalles que as cousas foran de outra maneira, pero non hai un plantexamento, non hai unha moción que se presente que teña xeito. No próximo pleno van a presentar unha moción sobre sanidade. O PP do Jorobe presentando unha moción sobre sanidade, que non é a primeira que presentan dese tema, sobre un asunto que no Jorobe é moi doloroso, porque no Gran sabemos como vamos a estar. Están poñendo o parche antes da ferida. Vamos a mandar isto para que despois decir é que os MIR que son culpa do goberno do Estado, que non é culpa nosa. Por favor, levan gobernando Sergas desde que a autonomía se fixo prácticamente. En fin, pasense. O señor Carcabelos chegou con líos e con protestas e con a subida de tono polo pexón, xa fai uns cuantos anos. Como está o tema? Pois mira, ainda lle preguntamos tamén o pleno pasado que hai actuacións que non se poden facer por culpa do pexón. Ou non é que non se poidan facer, é que se piden que se fagan. Claro.
que se piden que se faga, que estamos todos de acordo en que se faga, pero non se fai, pois porque non hai peixón. Claro. Poñamos Pero eso por paraliza o Concello. Paraliza un Concello. En esa hai moitas. Vamos a empezar. O pleno pasado presenta unha moción ao Grupo Socialista na que de arranxo de da rúa Luís Amestre, unha das calles principais que chega hasta o cruce do Grove. A verdade é que non é que hai que actuar neso. Esa é da Xunta, vale? Ben, nós o que lle dixemos foi evidentemente que hai que actuar, pero que hai que actuar xa. Pero tamén hai que actuar no sentido de que o tráfico pesado non pode pasar por esa rúa. O tráfico pesado, hai un estudio, hai un peixón que nos deriva hacia a Ciradella por Fians e tal e cual. Ben, esa é a solución que se lle dá ao tráfico pesado. A resposta de Cacabelos, como en outras moitas cousas, é de pasividade. Pasividade. Non, xa falamos, tal, pero debe ser que hai que xestionar, que costa moito, que tal. Oi, que non lle pon pasión ás cousas. As cousas hai que facela, hai que poñerlle un pouco de pasión. Sabemos que o mellor leva 8 anos, este é o 9º, seguidos, porque xa estuvo antes, pero 8, 9 anos seguidos, o mellor se acabou a pasión. Pois bueno, se acabou a pasión, que non se presente, pero que non teña eso parado, como o parado está o de Juan 23, o acceso a Monte da Vila, a través de Xoan 23, pois como non nos pode parar, eu que sei, o centro de saúde, en Vila García vaise facer, saleu agora a licitación, tiñan, non sei que problema tiñan. Nós temos o problema, según el, que non hai suficientes terreos, ou que os terreos que estaban detrás do... Pero eso tamén o resolvería o peixón. Exactamente. É dicir, pasión, unha pasión que tuvo moi grande Cacabelos, que levou a cabo foi o auditorio poñelo ali no Monte da Vila, como sin facerlle caso a ninguén. El puxo ali o Monte da Vila e gastouse toda a pasta no Monte da Vila. Está, un auditorio que quedou moi ben, moi bonito. E o contido? Ese é outro tema, de eso quería falar despois. O contido é moi pouquiño, é dicir, unha cantidad de cartos metidas aí para un contido pequeno. Pero bueno, é que se falamos de promoción cultural, é que non sabemos a día de hoxe... Temos que falar e que levamos, que nos quedan 5 minutos. Bueno, quero dicir que rápido se pasou o tempo. Sí, bueno. Para todo o que tiña que decir. Claro, hai moitas cousas das que falar. Non hai promoción cultural. Os clubes deportivos cobraron agora do ano 23, con ano e medio de retraso. Con un ano de retraso, poñamos. Xa. En fin, hai o día a día que decía que este mandato, que non é lexislativo, este mandato vai a ser o mandato das cousas pequenas do día a día. Nunca estuvo o pobo tan sucio, nunca estuvo o pobo tan desanxenado. Claro, é que me interesa esa parte porque hasta en Groves, que é a Asociación de Empresarios de Bens e Servicios do Grove, se queixa e ten saleu publicado que en algunhas reunións que lle plantexou o alcalde de que, lóxicamente, o Grove necesita un pouco máis de bonitismo. Temos a Playa da Lanzada, temos as playas, temos... O Grove ten un peso fundamental e elevadísimo na actividade do Concello, o turismo. Como está este sector? Que necesita? E que se está facendo? Nós con Engróvenes reunímonos hai 4 ou 5 meses, precisamente chamáronos para falar do tema. Nos sacamos unha roda de prensa naquel momento. Digo nós porque además cadraba que estaba David, fun eu tamén esa reunión, daquela como responsable local. E dixémoslle que nos poñíamos a súa disposición e que estábamos totalmente dábamoslle totalmente razón, e que se ve, non fai falta ir moi longe. É dicir, ti non podes ter as ervas así cando che vai a vir o verán, pero non así aquí, así en cada sitio que lle correspondería ao Concello. Vamos máis longe. Tamén vamos a presentar unha moción en vía urxente, porque non me dá tempo a presentar a tal, pero sobre lavadoiros que foron restituídos hai uns anos, que quedaran un mundo de ben, fontes que están ocultas pola maleza. Aí quedaron, non? Aí quedaron. Vamos máis, o Monte Central. Non hai moito salía de que unha asociación que hai que felicitar deste tipo, de tipo, bueno, de tipo taller ou algo así era, non recordo ahora mesmo que, pero sei que salira o alcalde con un vídeo, mira que ben deixamos o tal. O que fixo esa limpeza foi deixar
todo o material de madeira que se fixera cando o Monte Central se deixara para ese uso, cando se fixeran os rueiros, cando se fixera, desfeito, absolutamente desfeito, e non é vandalismo, é podredumbre, é que non se actuou en ningún momento, leva 9 anos seguidos, non se actuou en ningún momento, e o momento que se actuou é para pasar un tractor e tal, únicamente eso. Monte Central, camiño Fray Martín Sarmiento, que sube a Ciradella, vai polo camiño da Serpe, un camiño precioso, que eu fajo, ademais, moitas veces. Eu intentarei seguir facendo, a ver se estas cousas me siguen deixando, pero fago moitas veces. En absoluto deterioro, todos os madeiros rotos, calquer persona que vai aí, o que ve é deixadez. Ademais, nas sendas onde hai os tablóns de madeira que fan de piso, cando hai problemas, eso é un problema. En Connegro estuvo así, é que en eso non sei se actuaron, porque non sei porque non puden pasar por ali, pero creo que actuaron estes últimos días. Hei de ir a mirar, creo que pero estuvo así máis desde logo desde o verán pasado, case seguro, o que é o paseo de Connegro, pero non solamente o paseo de Connegro, paseo de Portomeloxo, hai tablas rotas, todo ese tipo, incluso no da Toxa, no que está, que mitad é paseo de madeira, mitad de tal, creo que tamén hai algunha tabla rota nese sentido. Pero xa dixo, é que se ti colles o pobo do Grove ahora mismo, unha deixadez total e absoluta. Nós non deixaríamos... Pero estamos no verán, estamos en época punta de... É que para a semana empeza o 1 de xullo. Nós nunca deixaríamos eso así. Pero claro, para facer eso, o Cacabelos dinos é que non hai personal. Chiño, 9 anos gobernando. Ti sabías que ibas a volver a gobernar. Ao mellor non con maioría absoluta, ao mellor contabas con ela. Pero é que a tes, é dicir, sinceramente, é que a tes, porque te están ajudando. A eso ninguna forza política se opondría a este tipo de servicios. No, en absoluto, ao contrario, animamos e facemos mocións e instamos constantemente. Como nos vamos a opoñer a un ben do pobo? Claro, porque nos estamos aquí para mellorar o pobo. O turismo é, vamos... Fundamental. Hai outras cousas, o desleixo industrial, o desleixo de postos de traballo que o señor Cacabelos, sin ser a súa atribución, pero poder xestionar, ti desde aí arriba, tes a man máis cerca de xunta, de goberno, eu, por exemplo, non podería facer eso, desde o meu posto. Pero o Concello, lóxicamente, un alcalde debe xestionar, e debe xestionar e tirar para diante sempre. É ter unha certa pasión por facer as cousas, porque é o que me falta, sinceramente. Non lle vin eso... Falamos antes da lanzada, non sei se agora, pero polo menos levaba polo menos 3 meses sin profesor hasta os alumnos da Escola Obradoiro da Lanzada, non? Sí, non sei se agora se solucionaron, pero que non. Claro, creo que eso se solucionou. Iso é tamén xestión. Tuvo unha baixa e xa me comentaronme a un par de alumnos que si que estaban de baixa, levamos 3 meses aquí, a Diputación, Concello, non sei, é unha cousa que, non sei, falta de pasión dirixindo Grove, que un alcalde se non ten pasión por dirixir un pobo de 11.000 habitantes, 10.000 e pico habitantes largos, pois mal. Esquerda Unida, fai pouco publicaba que o Grove acumula 6 millóns de remanente e non se invirte. Entón, non é unha cuestión de cartos. Que pasa? A ver, o remanente é o que é. E pode ser empleado no que pode ser empleado. Para eso se fixo o que lle comentaba antes desta disposición de cartos que non contaron con nós. Falaron co PP e máis con a propia Esquerda Unida, 2.473.000 euros, se non recordo mal. Ben, fíxose rápido, a resto presentouse a correr, non sei se hai algo que eu vin para que iba destinada a cada cousa, algunhas cousas están feitas, outras son raras, pero ainda non tuve ocasión de que me... O detalle.
non é o detalle máis ou menos sí, sino que de preguntarlle, oye, mira, isto pa que é? Porque hai unha actuación, por exemplo, de 15.000 euros da propia Alexandre Bóveda que acaba de ahora mismo de ser arranxada. Nós moito nos tememos que sexa para retirar unha cousa, un aparato, non sei se é un poste ou un asiento ou algo, para deixar paso a un terreno que disque que queren facer parking. Disque, porque para eso xa levaron o seu tempo tamén. Non sei se será parking ou se será outro dos foguetes que bota de vez en cuando Cacabelos, como a subida a Meloxo, por exemplo. Subida a Meloxo, un arranxo que tiña planos, todo da Diputación e tal e cual. Antes das eleccións, vamos á Deputación, preguntamos, aquí non hai nada. Bueno, pois cousas así. Como facilita a transparencia no Concello a información? Isto temos que pechar moi breve. Dígame un sí, un casi ou... Bueno, en principio eu diría un casi. Non dixo un sitio, tampouco tenme que perdonar, pero en eso acabo de chegar, acabo de sentarme, entonces non sei exactamente a que tal se portaban con David. Sei que, por exemplo, Esquerda Unida pideu para saber as contas e ainda lle tardou, en fin, pero non creo que haya unha negativa ao respecto deso. Señor Noia, bueno, levamos, foise o noso tempo, agora lle digo uns minutos. Bueno, encantado de... Pero ten unha última intervención para dicir o que vostede queira do que dixo, remarcar algo do que dixo ou algo do que non lle preguntín, pero que vostede quería contar cando quedamos para que viñera hoxe. Bueno, basicamente creo que contín todo, creo que falín máis do que me preguntaron, pero ao mellor penso que me estendín máis. Hai esperanza. Nos esperamos dar coas nosas mocións e coas nosas... activar un pouquiño este goberno que está, pois iso, de brazos caídos, como se aquí non pasa nada, que non se mova nada, e se non se move nada, todo vai ben. Non, hai que moverse. E nos vamos a intentar facer ese tipo de oposición de aquí a dentro de 3 anos. Que o facemos mal, que o facemos peor, que tal... Bueno, a xente o dirá, nos vamos a facer coa mellor das vontades. Agradecerche o deixarnos espallar un pouquiño aquí, quitarnos un pouquiño peso de enriba tamén de non poder comunicarse a veces un como quixera, non? Pois foi un placer, encantado de coñecelo físicamente e de que haya estado, nesta primeira entrevista, recén tomado, aterrizado, como portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Ougrove. Hasta unha vindeira ocasión, noutro programa despois do Brán que volveremos. Moitísima suerte, moitas gracias e moi boa noite. Sempre a túa disposición. Gracias. Encantado. Isto foi todo o que nos deu de sí nesta edición de Falemos con Anselmo Noia, portavoz do BNG, con Luís Arosa, alcalde de Illa de Arosa, e con Luís Pérez, alcalde de Ribeira. A semana que ven non volvemos porque nos vamos de descanso de Brán, deste programa que volverá despois do Brán, alá outubro e novembro, como é habitual e como foi habitual durante moitos anos. Moitas gracias por estar aí, moitas gracias aos copatrocinadores que nos acompañaron na relación que fixen ao inicio. Hasta a próxima ocasión, moi boa noite, moitas gracias. Programa ofrecido por Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos. Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además,
Contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad. El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Ibercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Ibercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.